Continuamos en Viveiro, señoras e señores telespectadores da Televisión de Galicia, donde, todo hai que decirlo, fomos acollidos espléndidamente esta tarde cando chegamos aquí para contarlles, para narrarlles e para compartir estes dous prazos profesionais que estamos vivindo dende esta vila, dende esta cidade. A procesión da Última Cea e agora a procesión do Prendemento. Seguimos os mesmos aquí na cabina, pero hai un pequeno cambio, porque Pepe Veiga acaba de sair, que ademais ten que desfilar nesta procesión do Prendemento, e enseguida deixou así o seu posto de comentarista para unha muller que tamén vive dende hai moitísimos anos con intensidade, con pasión, con entrega a Semana Santa de Viveiro. É a voceira da Xunta de Cofradías, Mari Carmen López. Moi boas noites, gracias por estar aquí, que ademais este ano fixo un alto no camiño e por primeira vez en moito tempo, por mor de ter que estar aquí con os amigos da Televisión de Galicia, non vai a poder estar procesionando, co cal digamos que ten así o corazón un poquinho repartido e dividido. Eu dixenlle que non tivera demasiado problema, porque a fin de contas vamos a ver se consigue ver tamén a Semana Santa dende unha óptica distinta, que vemos os foráneos, que vemos os forasteiros. Boas noites, Mari Carmen, e que non ven moitas veces os que están traballando nela. Efectivamente, eu creo que é outra perspectiva e a min vai me enriquecer, porque seguramente desde aquí vexo cousas que ao mellor nos veían na rúa ou procesionando. Nos tiñamos moitas ganas de que estiveras aquí precisamente para que, falando de enriquecer, nos contaras todas esas novidades, todos esos aspectos que sós que estades traballando dende hai tantos anos nesta procesión, pois evidentemente sabedes. A Semana Santa de Viveiro, xa o comentábamos hai algúns minutos, as súas procesións van crecendo, van medrando, sempre teñen algún aspecto distinto e diferente que as fai únicas de temporada en temporada. Pero curiosamente, esta procesión do Prendemento viviu nos últimos anos destacadas e importantes novedades. Foi, sin desmerecer a ningunha, unha procesión que creceu moitísimo ao longo das últimas temporadas. Sí, non cabe duda. A ver, hai moitas cofradías que nestes últimos anos, nesta última década, diría eu, fixeron unha mellora moi importante dentro do que son as procesións. Esta do Prendemento non soamente incorporou novas cofradías no seu desfile, que despois teremos ocasión de velo, sino que ela, que tiña como titular o beso de Xudas, imaxen preciosísima que tamén vamos a ver presenciar, incorporou desde o ano 2010 as negacións de San Pedro, donde vai a acusadora San Pedro, feita por un andaluz, Bernal, que é unha imaxe impresionante a tamaño natural como é o beso de Xudas. Eu creo que o mellor exemplo de todo iso que estás contando é ver precisamente esta imaxe absolutamente ateigada de xente, donde non cabe ningún centímetro máis de persona, precisamente para participar nunha procesión que, como todas as deste Xoves Santo en Viveiro, son inmensamente populares. Eu antes comentaba con Pepe Veiga esa comunión especial que se dá en Viveiro na Semana Santa, donde, con diferencia frente a outras Semanas Santas, que parece que van os cofrades por un lado e os espectadores por outro, aquí hai unha comunión constante durante os 4 días grandes da Semana Santa entre o público, entre os foráneos, entre os forasteiros e os propios aficionados, os propios cofrades que participades da Semana Santa. É unha mestura donde se combina, donde un ven algo máis que a mirar a Semana Santa de Viveiro, non ven realmente a participar. Eu creo que esa é o maior logro que temos que conseguir os que vamos procesionando. Si conseguimos transmitir o que verdadeiramente sentimos e conseguimos que o visitante o viva un pouco desde a emoción sentida que nos levamos, xa é un logro. E non soamente transmitirlles ese sentimento, sino que moitos dos foráneos e da xente que nos visita incorpórase nestas procesións. De feito, ao longo destes días viña xente, non habrá algún traxe para que poida levar o meu neno. Ou se que é moi normal que ti empeces aquí vindo como turista, como visitante, e acabes formando parte dunha cofradía, traballando, non digo todo ano, pero bueno, medio ano, para logo
continuar sacando isto adiante. De feito, hai familias que se incorporaron desde fai pouco, xente que ven de Madrid ou de Valladolid, e que quedaron tan prendados que agora xa son, digamos, inexcusables en estar aquí na Semana Santa. Fixéronse cofrades de diferentes cofradías e participan ou ben, como che decía antes, buscando un traxe para que poidas ir o seu fillo como aspirante, ou levando a ver se pode entrar nunha banda de tambores, ou o propio padre levando un achón. É dicir, son xente que se incorporan ás nosas filas. Dentro desas incorporacións, evidentemente dentro desa participación, hai un momento moi especial en Viveiro, que tamén falábamos hai algúns minutos con Pepe desto, que é ese momento en que dentro do sentir da sociedade hai un resurdir da Semana Santa de Viveiro. Houbo épocas difíciles como en outras Semanas Santas de Galicia, de España, pero de pronto isto colle forza, colle pulos, e a partir de aquí xa é un non parar. Cada ano máis xente, cada ano máis participación, incluso ás veces coas adversidades climatolóxicas propias desta época do ano, de como coincida a Semana Santa, que si en marzo, que si en abril, pero en todo caso sempre con unha participación que supera incluso as dificultades ás veces máis irresolubles nun principio, non? Sí, a ver, nos partimos dun siglo XIII coa base tan fundamental cos franciscanos e dominicos que de algún xeito imprimiron nos carácter a nosa Semana Santa. Viñeron a evangelizar, pero tamén a imprimir carácter esta Semana Santa. E de xeito, desde entón, na nosa Semana Santa nunca deixou de celebrarse. E ademais celebrarse con calidade, con categoría. Cando en outras cidades pues, pasaron anos sin sí, sacar... que moitos pasos non saían, que incluso temeuse pola continuidade da Semana Santa, si é verdade. Pero aquí sempre se celebrou. Nos anos 40 deuselle un impulso grande á Semana Santa e aí parten o que chamamos nós as novas cofradías. A Cofradía do Cristo da Piedade, e que esta a súa vez formou as filiales, a do Prendimento que estamos a presenciar, a das Sete Palabras e Irmandade de Mulleres da Santa Cruz. Ese impulso nos anos 40 foi importantísimo, pero ahora nesta última década volveu a haber outro impulso, un novo esplendor para que a nosa Semana Santa vaia co lema sempre máis e sempre mellor. Mari Carmen, precisamente esta procesión que estamos vendo agora do Prendimento desa década, 46, 47 aproximadamente, non? Que saiu por vez primeira. Claro, no ano 46 é cando se empeza a constituir a Cofradía do Prendimento dentro da Cofradía da Piedade, estando Lino Grandío de presidente, forman esta filial, a Cofradía, a Irmandade do Prendimento. Desfila por primeira vez no ano 47, en aquel entón desfilou no Domingo de Ramos, pero a partir de entón sempre desfilou como independiente de alguna maneira e nos xoves sempre a esta hora no Xoves Santo. Sí. Hai algunha curiosidade que, bueno, e logo iremos comentando con respecto a esta procesión, que a mí sempre me chamou muitísimo a atención, porque sempre foi moi innovadora. Creo que tamén unha procesión onde conviven xeracións moi distintas e moi diferentes. Todas teñen a súa peculiaridade, pero esta ten un asterisco especial, verdad? Claro, a ver, as cofradías o que tratan é de incrementar xuventud. Aquí a xuventud participa moitísimo. Non hai cofradía que non teña xa nenos aspirantes, cofrades xóvenes. Hoxe pódese decir que todos os levadores non lles chamamos costaleiros, sino levadores. Estamos a ver os temos os nenos, bueno, pues mira, máis xóvenes imposible. Ese é o meu neto. Ah, sí, ese, mira que casualidade. Estos nenos que teñen a vestimenta que en moitos casos ocupa 2/3 do que eles miden, non? Que é o mellor exemplo deso que ti estás comentando, claro, de relevo xeneracional que decías antes, xa dende que un prácticamente aprende as primeiras letras. Claro, son aspirantes
é porque nas casas tradicionalmente incúlcaselles o amor á cofradía. Entón, normalmente os nenos que nacen con padres dentro dunha cofradía van pertenecer a esa cofradía sempre, porque aquilo se que leva... mamas na casa. Aí está, lévase por tradición. E hoxe podemos decir que a maioría da xente que constituye as cofradías son xente xoven, xente con ganas de participación, moi motivada. Preguntábanme fai uns días se toda a xente que iba eran creentes, eran xente con gran digamos, interioridade espiritual. Pois ben, a maioría sí, pero hai moitos que non son practicantes. Sin embargo, levan unha imaxe con devoción, levan unha imaxe con sentimento e, sobre todo, con respeto. Eu teño unha teoría respecto a eso, de que a Semana Santa ten esa grandeza de que cada un fai a súa lectura. Uns ven a religiosidade, outros ven a parte artística, outros a luminosidade, pero esa é precisamente a grandeza da Semana Santa, que cada un interpreta a Semana Santa en función da súa mirada, que permite aglutinar todo tipo de personalidades, de sentimentos, de religiosidade ou simplemente de fervor popular. Efectivamente, hai moitas perspectivas, como ti acabas de mencionar. Desde o punto de vista artístico estamos a ver esa imaxe bonitísima con ese valor escultural que teñen, pero hai moitas máis perspectivas, a turística, a cultural. Ben, a primordial ten que ser a religiosa. Si falla o religioso, falla todo o demais, porque o demais non cabe duda que é complemento desa parte espiritual, e que se en algún momento isto se iniciou fai séculos, foi precisamente para conmover ao pueblo nese sentimiento de pasión e desa vivencia do Calvario con Cristo. Ese prendemento, chamado popularmente o bico de Xudas, que esa imaxe que levamos a un par de minutos lendo, que precisamente que dá título a esta procesión de José Rivas, ese autor santiagués compostelano, que ademais é un escultor que ten moitísimas obras aquí en Viveiro, verdad? En Viveiro ten moitísimas obras, de feito o Cristo da Piedade, hai incluso imaxes feitas por Rivas que non salen ao mellor procesionalmente, pero siguen tendo a belleza que Rivas impoñía nelas. Son esculturas además a tamaño natural, que é con unha impresión como esta que estamos a ver do bico de Xudas, que a xente imponlle incluso respeto cando a mira, non? É unha imaxe, aparte da espectacularidade artística que ten, pois ten esa forza, ten ese sentimento que recrea o momento de Xudas cando di os soldados aquela famosa frase de que a que yo besaré es él, non? É un pouco a idea deste con ese soldado señalando o que van a aprender. E ademais, a mí sempre me chamou moitísimo a atención desta imaxe, desta composición, Xesús recibindo o bico de Xudas traidor de perfil, porque un pouco na cultura clásica esa mirada de perfil é alguén que non ten as cousas claras, que é alguén que está traiciona, que é turbio, non? Entón está moi ben significada esa turbiedade, eso maligno nesa imaxe donde non se mira cara a cara. Mira como desfilan, é unha preciosidade, a austeridade con que o levan, como ves levan capuchós en roxo e blanco. Recordo que lles chamaban, cando se formou esta cofradía, chamábanlles os chacareros. E por qué? Porque había un teatro, e os que os formaban vestían cos mismos cores, en roxo e en blanco. E a xente veía esta actuación no teatro e di, anda, que vos vestides igual. Os chacareros lles chamaban ao principio. Cando incorporaron outras imaxes que vamos ver a continuación, invertiron un pouco os colores. Se a capa era blanca e a túnica roxa, pois a outra parte da mesma cofradía con outra imaxe levan á inversa. É importante tamén señalar para aquela xente que nunca estivera en Viveiro que, bueno,
nos están vendo a través das súas casas. Incluso mando un saúdo moi cordial a todos aqueles amigos da Televisión de Galicia que nos ven a través da nosa canal internacional en Europa, en América, a través de internet, porque descubren precisamente a Semana Santa de Viveiro gracias a estas procesións, que é algo que mellor les nunca tiveron ocasión de ver, que son esas imaxes que son de tamaño real, miren, un 70, un 80 centímetros, non? Que están feitas en policromía, e que sobre todo están feitas nunha única peza, que eso tamén é moi importante, un traballo realmente complexísimo, non? Sí, é que son imaxes que ademais sempre se están digamos cuidando e tratando para que non se perdan. A imaxen do Bico de Xudas agora leva unha nova anda feita por Juan Fernández Rivera, e a primeira na que iba o Bico de Xudas leva o día de hoxe as negacións de San Pedro, que tamén salen e que estamos a ver neste momento. Que a veces tiña moito interés en comentar contigo esta imaxe, porque se facía algunhas temporadas que non viña por aquí na Semana Santa en Viveiro. Claro, a última vez que estive por aquí non estaba esta imaxe, e logo ti me contabas, claro, que isto estreamos no ano 2010, é un desos conxuntos, ademais, que ainda lle queda moito por crecer, e que hai que ir bueno, ampliando temporada a temporada, non? De feito, hoxe compoñen a acusadora San Pedro, unha cara impresionante que fixo Bernardo deste San Pedro, admirable. Antonio Bernal Redondo, me decías, non? Sí, Antonio Bernal Redondo, Bernal Redondo, sí. Andaluz, aí temos este San Pedro que ten unha cara que mira, impresiona. Esas barbas grises onduladas, que son unha constante no estilo deste escultor, e sobre todo a mí me chama moitísimo a atención porque ten esa forza, esa expresividade sin ser exagerada, sin caer nunha exageración, nunha hipérbole, non? Eu digo sempre que unha imaxe ten que ter hálito. Entón, se unha imaxe non transmite para que lle poidan rezar, para que lle poidan dedicar unha plegaria, unha oración, a imaxe non está cumprindo a función que debe de cumplir. Este San Pedro tenas todas. E aí está, ademais, a muller acusadora, que está moi lograda. Moi lograda e moi conseguida. E o galo. O famoso galo que representa ese canto 3 veces, as famosas 3 negacións, ¿no? Negacións de San Pedro. As como comentábamos antes tamén do estilo deste escultor, vendo así ese detalle que nos ofrece o realizador, aprecio sobre todo esa tristura, esa imaxe repleta, ese arrepentimento de San Pedro de haber negado a Xesús, ese medo tamén, esa situación así difícil de explicar, non? Eu creo que máis que nada era ese dolor de arrepentimento de haber negado a Cristo. Eu creo que eso reflexa con unha esa man dereita tamén aí posta no peito, non? En alguna medida representa ese perdón, esas acusacións, non? E aí o que decías ti, o galo da pasión, que canta 3 veces nas negacións. É moi interesante, ademais, este traballo feito por este escultor cordobés, por Antonio Bernal Redondo, porque ten así un tratamento moi conseguido, sobre todo, como ti comentabas, no remordemento, pero tamén nesas expresións que non caen nunha certa excentricidade, pero que ao mesmo tempo permiten transmitir algo que non hai que esquecer. A Semana Santa naceu nun principio como unha representación dun auto sacramental. Entón, esa capacidade evocativa e ao mesmo tempo didáctica de contar nunha imaxe ese padecimento. De feito, aquí temos para mañá o encontro con esas figuras articuladas movidas a modo de palistroque, esas figuras precisamente eran o que dices tú, un verdadeiro auto sacramental donde a xente emocionábase, conmovíase con esa caída de Xesús ou con esa Virxen chorando. Pois ben, eso sigue se mantendo aquí en Viveiro con toda a súa pureza. Quero recordarles, ademais, que esa
procesión da que falas terá lugar mañán ás 10 da mañán, se non me equivoco. Ás 10 da mañán. Bueno, merece moitísimo a pena. Aproveiten vostedes que nos están vendo esta noite para mañán a chegarse a Viveiro, porque ese día grande, espectacular, que ás 10 da mañán así cediño, con ese encontro. Logo temos o desencravo, o santo enterro, a paixón ás 10 da noite, os caladiños a medianoite, e logo algo que de verdad que todos os anos me chama moitísima atención, que acababa de ofrecernos o noso realizador, esas espectaculares mantillas que levades todas as mulleres ano tras ano, edición tras edición, da Semana Santa de Viveiro. Un auténtico espectáculo. Xa sei que o mellor comentalo resulta un poquinho profano, pero non me resisto sempre a mostrar a miña admiración, non, por esa singularidade. Eu creo que a mantilla é bonita, é elegante, é un signo externo nas procesións que lle dá un detalle, e aquí en Viveiro eu creo que as mulleres saben levar ben a mantilla española. Estamos a ver o ece homo, coas miñas disculpas para toda a xente de Viveiro, porque aquí se lle chama Corazón de Xesús, como acabamos de explicar aquí, non? Estamos vendo precisamente o Corazón de Xesús, que ao sacalo ou despoxar esta imaxe dese corazón queda convertido nun ece homo. Esta foi a imaxe titular en principio da cofradía dos de fora, dos que están na diáspora e que retornan a Viveiro na Semana Santa. Entón, esta era a imaxe titular hasta o ano 2012. Eu penso que esta imaxe tan bonita e tan expresiva, que de alguna maneira foi cedida pola parroquia de San Francisco, sempre os de fora, os da cofradía dos de fora, sempre a levaron con moito sentimento. O feito de que exista unha imaxe con ese tratamento, con ese alcume de os de fora, dá un pouco idea do que falábamos antes, da importancia que teñen precisamente os de fora na Semana Santa de Viveiro. Sí, bueno, pero estes de fora son xente de Viveiro que se foi por circunstancias de traballo ou de outra índole a vivir e retorna. Non é xente que non son de Viveiro e que si veñen a Viveiro e se incorporan. Estos ao revés, estes eran de Viveiro, foronse... E que nunca deixaron de ser de Viveiro. Eso é. E aí teñen o seu paso procesional neste Nazareno dos de fora, este corazón de Xesús. Sí. Que ademais aproveito ahora que dixeso para mandarlle un saúdo moi agarimoso tamén a algúns amigos, telespectadores habituais da Televisión de Galicia, que son daqui de Viveiro e da zona, que nos chamaban aí algúns días e nos comentaban que, bueno, que este ano mellor por circunstancias personales non podían estar aquí, pero querían saber se iban a poder vir, bueno, polo menos gracias ás novas tecnoloxías, estar en Viveiro e ver estas imágenes e sentirse representados e botar unha pequena bagua na distancia por non poder estar en Viveiro, que iban a intentarlo ata o último momento, se poden chegan o sábado, chegan o domingo de resurrección, pero que, bueno, que hoxe se van a consolar un pouco vendo estas procesións que estamos a ofrecerlles dende a televisión de todos os galegos. Este Xoves Santo que estamos a vivir aquí en Viveiro, agora con esta procesión do prendemento, coas rúas absolutamente ateigadas de xente, nunha noite magnífica, nunha noite espléndida, estando familias enteiras na rúa, vemos avós, netos, bisnietos, pais, fillos, bueno, hai aquí milleiros e milleiros de personas absolutamente apretuxadas, ombro con ombro, e todo o mundo con solemnidade, con respeto e participando desta Semana Santa. É que Viveiro nestas datas multiplícase por 4 ou 5 veces a súa población. De feito, non hai plazas hoteleras, está todo cheo, están desplazados pola zona da Mariña, aloxados, non? Volvendo de antes dos nazarenos dos de fora, a partir do ano 2012 incorporaron unha nova imaxe, que é o noso pai Xesús Nazareno. É unha imaxe feita por o cordobés Zafra, que xa tiña aquí outra obra, e que eu creo que plasmou un paso preciosísimo, sobre todo o que o rostro impresiona, cando un obede cerca impresiona. É moi interesante porque
no traballo de Francisco Romero Zafra, precisamente, aqueles que estudiaron a súa obra valoran esta capacidade. Unha das súas características a hora de facer estas obras escultóricas de carácter religioso, a expresividade e a forza que acostumbra a impoñer as súas imágenes, e que aquí temos un exemplo, vamos, perfectamente claro desta característica súa, non? Sí. Eu creo que foi un gran acierto no seu día que esta cofradía do prendimento incorporara esta outra cofradía dos Perdona un segundo, me gustaría que prestaras atención. Ahora, Cristiano, podes ver aquí, mira esa mirada, esos ollos claramente expresivos de sufrimento, sin caer en ningún tipo de exageración, pero como con esos ollos caídos, con esa mirada, queda perfectamente reflexado todo ese sufrimento, ¿no? Sí. Decíamos antes esa incorporación da nova imaxe das negacións con Bernal, que soupo catar esa expresión dun San Pedro impresionante. Pois ora temos tamén outra expresión deste Nazareno, que tamén plasma o dolor do Calvario, o dolor da Pasión. Son figuras que penetran a través da súa mirada, como tú dices. É moi interesante ademais esta aportación que fixo este escultor, porque hai un montón de obras súas en un montón de Semanas Santas máis extendidas por distintas cidades de España: Córdoba, Málaga, Granada, Salamanca, Tenerife, Cádiz, e sempre todas elas en Viveiro. Ademais temos este exemplo esta noite, coa posibilidade de ver así a procesión polo miúdo, nun tratamento maravilloso que fai do corpo humano, das proporcións, da anatomía, efectivamente, como está perfectamente clarificado nesta imaxe do noso Pai Xesús de Nazareno, que resulta dunha beleza abrumadora, non? Sí, eu creo que repetíache antes, sí, que a cofradía do prendimento, cando incorporou esta outra cofradía, enriqueceu moitísimo esta procesión. Si xa era grande con ese paso do bico de Xudas, e si sigue sendo grande con esas negacións de San Pedro, pois non cabe duda que isto deulle tamén máis contido a esta procesión de Xoves Santo. Desde aquí felicitar a José Veiga, o seu presidente da Cofradía do Prendimento, e que tanto traballa non só na súa cofradía, sino tamén como presidente da Xunta de Cofradías. Que ademais antes estábamos comentando, antes de que se sentara aquí na cabina, na procesión anterior, que me decía algo que me te sinto mellor descoñece, que na actualidade a maior parte destas tallas novas que estamos vendo fanse con cedro, e me explicaba que, claro, isto ten unha razón de ser, é que esos temidos insectos que estropeaban e que moitas veces iban década a década estropeando as tallas, pois agora, bueno, en algunha medida eso está frenado, e que é a materia agora mesmo ideal para a conservación e para que estas tallas luzcan todo o seu esplendor, non? Sí, de feito, nos este ano independiente dos pasos procesionais, dende a Xunta de Cofradías organizanse exposicións, temos unha precisamente de arte sacro, con imaxinería e con orfebrería, e moita desa imaxinería está atacada polo carcoma e que hai que restaurar e manter. Entón, é moi importante a materia que utilicen hoxe en día os escultores para que isto non ocurra e pasen siglos e poidan estar coa viveza que teñen hoxe. Esa viveza, ese sentimento, esa expresividade que intentamos en algunha medida que vostedes sintan a través desta retransmisión, un pouco destas imaxes que estamos ofrecendo dende Viveiro, a procesión do prendimento, con esa banda de música que pecha. Acabamos de ver ademais a Virxen das Dores que estamos vendo aí, e que eu tiña moitas ganas de que matizaras algo, porque sempre teño que contestar a isto. Eu tardei en acabar de entendelo, pero un día me lo explicaron claramente e quedoume perfectamente claro. Esta Virxen das Dores que estamos vendo agora non ten nada que ver ca que acabamos de ver na procesión anterior. Iso hai que explicalo, claro, porque unhas veces chega como novato aos sitios e pensa, anda, é a mesma Virxen que saiu antes. Non, para nada. Non, esta é a Virxen
dos Dolores da parroquia de San Francisco. E a que tú acabas de mencionar, que saleu na última cena, sí, na procesión da última cena, esa é a Virxen dos Dolores da Venerable Orden Terceira. Entón, inclusive, esa Virxen dos Dolores da Venerable Orden Terceira, según sale en cada unha das profesións donde desfila, según o traxe que leva, parece que é distinta a imaxe. Se a grandeza, precisamente, esa versatilidade que ten esta imaxe, non? Que a vemos absolutamente distinta, claro, según mañá, por exemplo, esa mesma imaxe irá con un manto humilde, negro, sin bordado, e non parece a mesma imaxe que saleu, por exemplo, hoxe na procesión da cena, que leva un manto bonitísimo bordado e que parece outra dolorosa, non? E hai outra dolorosa máis que sale mañá na procesión do Santo Enterro, que é a Virxen da Soledade da Cofradía do Rosario. É dicir, son diferentes dolorosas, pero que nós sabemos diferenciar cada unha delas. Sí. Esta, se non me equivoco mal, si fixen ben os deberes, é de principios do século XX, sí, non? Sí. A veces unha imaxe dun autor descoñecido, pero é lo que me gustaría que me comentaras, que tamén me chama moitísimo a atención. Ese precioso manto que leva, que teño entendido que é bordado en prata. Sí, a ver, este foi donado non fai moitos anos por un vivariense, Ramón Pernas, digamos, recuerdo de su madre, que era unha gran devota desta Virxe. E de feito a filla é quen engalana e a viste todos os anos para procesionar. Nas procesións sempre a Virxen da Dolorosa que pecha as procesións. Sí, sempre a Virxen vai detrás dos Cristos e detrás das imágenes, sempre é a que cerra o cortejo das diferentes procesións. É un pouco ese símbolo desa nai que despide o seu fillo, non? Claro, a mãe sempre vai con ese dor dentro do Calvario, contido en ese camiño de Calvario, vendo como lle azotan ao fillo, como lle crucifican ao fillo, ela vai con esa vivencia, esa tristura, ese sufrimento que se plasma extraordinariamente nestas imágenes. Estas imágenes que pechan, que en algunha medida poñen ese colofón a esta procesión do prendemento, e que evidentemente tamén anticipan esa xornada que temos mañá venres, día grande, día espectacular, que despertamos a golpe de cornetín, a golpe de tambor, e que a partir das 10 da mañán, con esa saída do encontro coas imaxes articuladas, xe un non parar ata que chega a madrugada. Efectivamente, mañá é un día moi completo, porque desde pola mañá, empezando polo encontro, Sermón das 7 palabras, o desencravo, a cofradía do Rosario que desfila co Cristo Yacente no Santo Enterro, acompañado do San Juan e da Madalena e a Virxen da Soledade, e despois esa outra procesión que falábamos antes, grandiosa, porque organizada polo Cristo da Piedade coas súas filiales, é unha procesión donde volve a salir este prendimento, donde volve a ir como filiar con esa piedad. Despois estaría a procesión dos Caladiños, que a medianoite. A medianoite é o broche máis de devoción que lle brinda Viveiro acompañando a Virxen nesa soedade. No seu regreso ao Calvario xa entrada a madrugada. Eso é. Quero a vostedes recordáis unha cousa, aparte que teñen actualizada en internet toda a información por si queren achegarse a Viveiro mañá venres, o sábado, o domingo. Hai unha aplicación fantástica que poden vostedes descargar no seu teléfono móvil, tanto para Apple como Android, donde veñen todos os horarios, todo percorrido, e ao mesmo tempo está moi ben detallado as distintas imaxes e os
os distintos pasos das diferentes procesións, co cal xa nos evita aquilo que moitas veces nos pasa cando vamos a ver unha procesión e non sabemos entender, non sabemos cando remata, cando comeza, que pasos son os que conforman. E bueno, un traballo que fixese desde a cofradía moi útil e que enriquece a parte da propia representatividade, do propio sentimento de fervor religioso, tamén enriquece un pouco a parte cultural que ten a Semana Santa. Estamos justamente nesa medida, non soamente desde que se nos considerou con interese turístico internacional no 2013, sino desde sempre vimos traballando por avanzar e non cabe duda que hai novas tecnoloxías que acercan pois a xente a que contemplen a nosa Semana Santa. Non quero esquecerme que aparte de empezar mañá con ese día tan intenso, hoxe temos de madrugada outra procesión que é a do Eceomo coa Virxen da Clemencia e que non quero esquecer porque precisamente estamos a ver o seu estandarte neste momento. É unha procesión que naceu reciente, pero un pouco aglutinando aos mariñeiros de Celeiro e con xente xoven, porque é de gran devoción ese Ceomo para os mariñeiros que cando parten para o mar sempre poñen a proa do barco mirando hacia a capela donde se establece precisamente este Ceomo. Aí está o que comentábamos antes, esas mantillas características, exemplo de sobriedade e elegancia na mesma Semana Santa, non? Sí, sin faltar o respeto, pero, bueno, sendo exemplos absolutamente impecables de elegancia. Sí, e aquí tratamos de que vayan con todo o decoro posible, é dicir, as mantillas non deben de ir de minifalda, deben de ir con un decoro suficiente que lles dean esa elegancia de acompañamento, pero non chamando a atención. En Viveiro levan a mantilla con esa elegancia característica. Xa que falas das mantillas das mulleres, me gustaría tamén recomendar a todos aqueles que se pasen por Viveiro unha exposición interesantísima dos 500 anos de pasión de Santa Teresa. Estamos descubrindo a Santa Teresa últimamente, unha muller absolutamente única, unha muller que chegou a evangelizar pasados os 40 anos, fundou máis dunha dúcia de conventos, reinventándose xa a partir dunha idade adulta, nun tempo donde fixo posible algo que era prácticamente imposible para calquer tipo de muller, non? Entón, tamén é moi interesante unha exposición que está a ter lugar na sala de exposicións da Biblioteca Municipal, que creo que se pode visitar estes días, verdad? Sí, antes comentábache algo dela, desa compendio de imaginería e orfebrería do siglo XVII que está nesta exposición nos baixos da Biblioteca Municipal e que precisamente son a conmemorar o 5º centenario do nacimento de Santa Teresa, unha muller, digamos, que foi unha figura movida para o seu tempo e que nos deixou non solamente coa obra escrita, sino coa súa obra de exemplo un gran sentido para aprender os cristianos. Mari Carmen, estamos chegando ao final. Simplemente no último minuto agradecerche a túa presencia nesta procesión do prendemento que por primeira vez en moitos anos pois non puideches ver nin participando nin en das rúas, supoño que con unha óptica distinta, tamén as indicacións, un pouco ese adestramento que nos fixeches con respecto a aspectos que moitas veces descoñecemos cando descubrimos as interioridades, o sentimento e a Semana Santa. Eu creo que este pode ser ese colofón ideal donde conviven a veteranía e os novos que toman o relevo para polo menos os próximos 500 anos da Semana Santa de Viveiro, non? E temos tamén por aí estamos vendo a Pepe, que acaba de estar aquí, marchou correndo dende a Media Móvil da Televisión de Galicia. E como ves vai presidindo ao final porque é o que preside esta procesión como presidente da Cofradía do Prendimento e detrás xa ven a autoridade eclesiástica que non cabe duda é a que non pode faltar nunha procesión porque é que lle dá ese sentido espiritual universal tan
importante nas vivencias procesionais. Aí temos esa digamos, figura eclesiástica que de alguna maneira é a que máis dignifica as procesións, en este caso presidida polo noso párroco don Juan Basoa, home de gran oratoria, home que fai pouco chegou a Viveiro, pero que está a facer unha gran labor. Mari Carmen, un placer compartir contigo esta retransmisión. Deixámoslo aquí. Señoras, veñan mañán a Viveiro, día grande da Semana Santa, que serán recibidos como de costumbre maravillosamente por todos os veciños e por toda a xente que está traballando nesta Semana Santa. Un placer como de costumbre, saúdos cordiais e moi boas noites.